estamos en Chandebrito, estamos nun lugar que esa mirades que é tremendamente especial. Eu creo que é especial ahora mismo por o que representa ahora, que cando chegamos aquí miramos un espacio moi bonito, no que hai un montón de abeleiras, que hai uns muiños bellos con musgo, preciosos, pero sobre todo estamos nun lugar no que fai non tantos anos pois significou seguramente unha das partes máis importantes da economía e da vida de Chandebrito, vida economía, vida social. Por lo tanto, estamos aquí na zona dos muiños de Rodas, que significou moito para esta parroquia e nós o que queremos é que siga significando algo, ainda que dun xeito un pouco diferente. Hai aproximadamente un ano, pois, esta asociación de veciños e da Comunidade de Montes pusémonos en contacto co Concello de Nigrán, pois sabedores de que teñamos aquí unha riqueza non só natural que o é, sino tamén patrimonial, que de alguma maneira queríamos por así en valor. O primeiro que se fixo, que fixo Árbore de Arqueoloxía, foi desbrozar e quitar todas as especies arbóreas que viñeron e que non son daqui, e conservar todo o que leva aquí probablemente centos de anos. En canto se empezou a actuación, temos un grupo dentro da Comunidade de Montes, a Asociación de Veciños así de xente da parroquia, empezamos a mandar imágenes desto, e a sorpresa que me topei que, claro, moitas das persoas que miraban esas imágenes era xente que viña antes aquí a moer. Houve moi bons recordos así por parte das persoas. Eu creo que moita desta xente maior que pasou seguramente aquí pois moitos días da súa vida, pois eso, moendo ou traballando nos muiños, seguramente cando veñan, bueno, pues traerlle recordos da infancia, e iso sabes que a nós, os que somos un pouco maiores, os recordos da infancia son recordos moi especiales. Para a veciñanza de Chandebrito, eu creo que van a sentirse orgullosos de saber e de volver a descubrir algo que é deles, e para a xente que veña aquí tamén é importante, non? Que conozcan, que veñan, que lle den vida e que siga mantendo esta estampa máxica que nos dá ao entrar, que nos parece que entramos pois, en unha película do pasado. Iba con miña nai, tanto a un muiño como a outro. Entonces, no verano, como había pouca agua no muiño na presa da Lapela, pois íbase moer o muiño de Rodas, porque aí a agua toda era para moer, para os muiños. Díxemos, eu era pequena, e ás veces tiñamos un pasto lá abaixo, e ás veces quedaba atrancada, quedaba por dos muiños, e despois mamá viña de volta co mollo da erva, e eu viñame para casa con ela, así de pequenas. Cando fixeron muiños tiña 6 anos, e empezaba a ir á escuela, que daquela iba aos 6 anos. Estaba facendo o primeiro muiño aí. Cor de Rodas se fun alá moito de nova. Moito, moer moito, fomos moito, hasta íbamos de noite porque éramos moitos e non daba de día, íbamos hasta de noite, por estes balagotos abaixo, que non se miraba ningún nin terra, é un camiño malísimo, e a moer, nós tocábamos no do baixo, e viñamos para arriba, claro, aunque sea co día, porque había que moer noite e día porque tiñamos que comer diso. Meu pai e máis nós, o meu marido compraron un muiño no Porriño de corriente. E entón, o primeiro que se comprou na parroquia foi o noso. Porque, como nós tiñamos que... Eu ás veces tiña que vir de noite, e se non viña a outra, ou mellor a outra veciña que quería deitar de noite, ou mellor había algunha que non quería, entón eu sola non podía vir. Entón el, e máis meu pai e máis meu home, foron a Porriño e compraron un muiño no Porriño. E entón, aí foi o motivo de deixar vir moer aquí. Comecei fai 12 anos, máis ou menos, a raíz dun curso de elaboración de pan con levedonai. Entroume a curiosidade ou interés por poder dispor da miña fariña, así que falei cun veciño daqui, Manolo, para ir a ver como era o funcionamento do muiño. A raíz desa primeira ocasión comecei a
a ir ao muiño que tiñamos de herdeiros da miña avoa, no Regueiro, e bueno, pois comecei a practicar e a experimentar co muiño e coa moenda. Normalmente, cando chegaba o mes de xullo, a auga pasaba aos regantes, a xente que regaba os campos o millo. Entón, os muiñeiros xa non tiña prioridade. Só podía usar, como se sobraba, pero a prioridade era para os regantes. E polo que me contaran, a partir do día da alba, do 8 de setembro, xa pasaba outra vez a tanda pos muiñeiros, xa tiñan outra vez prioridade. Muíase no Brán e máis se regaba os campos. Con mi mágoa aproveitábase, poñase de acordo, con regadoras, vamos a estar a presa a que hora, a tal hora, regaba, muíamos e regaba. Con mi buchollo facían todo. A presa de Riba vendía agua para Coruxo. Esa xente compraba agua, quer dicir, dicía, nós queremos unha presada de agua, collían pola noite ou polo día, aí eran as 24 horas do día, cando a presa estaba chea, eles soltaban agua e levaban agua para os campos deles, para lá. Cando a vendían, tapaban a agua na presa, esa cadra estaba que sea 2 días, hasta que encheran a presa, ben. Entre o río que había e tal, os de Cruzo regaban moito. Entón puñamos un día e íbamos todos limpiar. Tal día, sábado, porque era cando a xente máis estaba na casa, sábado vamos a ir á limpieza da presa e dos regos. Bueno, pois lá íamos, cada un co que podía. Un levaba un lejón, outro unha sacha, outro un rastillo, outro unha horquilla, para ir quitando dos regos para fora, as trapallada. E íbamos así, levar moito traballo. Agora non levamos traballo ningún. Para limpiar os regos, estábamos todos. Bueno, tal día íamos limpar as presas e regos, íbamos todos. Ademais que non era só limpiar, non era como agora, había ganado, dono aquí había un pasto, e iso estaba todo limpiño. A dona daí botaba agua para o pasto, e entón xa estaba todo moi limpio, non era como agora que está, pero antes era así. Dá bastante chollo, a verdad, que a nivel de tempo e de esforzo non compensa, é casi por nostalgia e por cariño, máis que por eficiencia, porque xa para empezar pois hai que ter limpos os cauces da auga, que antigamente pois era entre todos os veciños, que se limpaban. Hoxe en día pois somos meu pai e eu, sobre todo meu pai, que mantén limpos os regos para que chegue a auga, porque se non ven suficiente auga, pois xa imposible moer. Os mismos herdeiros, xuntaronse 6, 9, eles mesmos fixeron. Fixeron a pedra, fixeron todo. O único que compraron foi o reductivo de ferro. Eles foi o que compraron. O resto fixeron eles, os mesmos propietarios. A verdade é que sí que é un muiño de herdeiros, parece ser que eran 11 familias, que ahora por herdanzas xa se vai cada vez dividindo máis. De feito, no noso caso era de miña avoa e se dividiu entre meu pai e miña tía. Entón, unhas horas cada certo tempo, pero hoxe en día como nadie moe, xa non é necesario seguir os horarios, prácticamente xa se perden, xa non sabes nin cando era, nin a que horas, entón simplemente vas alí o día que queres moer, usas, con que este a presa chea é suficiente. Hoxe era meu, mañán era teu, outro día era aquele, outro día, agora xa me volve a tocar a min, é meu, hoxe é o meu muiño, cámbiame que hoxe eu quería ir a Vigo, cámbiame o muiño, cambiábamos o muiño, pero o meu día era aquele.
porque éramos a mellor 11, ou aquí éramos 11 herderios, chamábamos herederos do Muiño do Regueiro, éramos herederos do Muiño das Rodas. Cada veciño tiña as súas horas, un tiña mediodía, outro tiña 3 horas, outro tiña 4 horas, e era así. Cando a xente os usaba, sabía, evidentemente, como os topónimos, antes a xente sabía como se chamaba tal fin que tal outra porque as usaban, e o usar, pois, está aí. E bueno, o sea, cando se deixa de usar, pois se vai perdendo esa información. No noso caso, sí que miña avó o deixou como registrado na herdanza, deixou tantas horas para meu pai e tantas horas para miña tía. É a canción que cantamos ás veces en que sea nunha parranda, assim, con picardía, pero bueno, o muiño de teu pai, eu veño sei o tempero. Cando está alto baixalo, cando está baixo erguelo. É o muiño, a máis é o máis, que xa sabemos todos, como tal. E chao, esa é a canción. Marchábamos así a brincar por sitios que non eran moi transitados. Dicían, mira que os hai o roubo a rapaza, entón asustábanos e entón non viñamos, tiñamos medo. Pero despois que empezamos a ser máis grandes, entón xa non sei, xa éramos máis, por un lado, depois non tiñamos medo, entón en vez de 3 ou 4, viñamos 5 ou 6, non tiñamos medo ao roubo a rapazes. Iso é un conto de camiño, pero que contaban os vellos de antes tamén. Iba o pai a máis unha filla, e a filla iba co linterna, e o pai iba co saco ao lombo. E o pai dixo que tiña moito medo. Entón que lle dicía ele, corre para diante, María. Eu xa corro, papá, pero eu non sei que sinto. Eu tamén. Entón ela quixolle pasar diante a correr e vai o pai a meter unha patada no cu. Ai, quero-me pasar diante, eu xa teño medo. E ti tamén sintes? Pero o saco furáraselle e iba vertendo na fariña polo camiño. E como estaba, era no verán, estaba a folla dos carballos moi seca, entón facía a fariña. Entón dille, ou ela ou ele, dille ela, papá, eu non sei que sinto. Tamén sintes ti? Agora sí que temos que correr. Tinha que manter o porco coa farilla do muiño. E facelo o fornada de pan, 3 pans ou 4 pans, para comer. Era o que había antes. Era o pan que tiñamos, que non andaba por aquí o pan como anda agora. Había que traer leña, quen sabe de onde, para cantalo, porque había que cantar o forno con leña. Moito leña, hasta que estuvera dun color que miráramos, xa está, xa vale para cocer. Entón, cando tiña aquel colorciño rojo que era que valía para meter o pan, metíamoslo, cerrámosle a porta, dali a horas abríaselle, cando era poucas bolas, daría horas, e cando eran moitas, no outro día, abríaselle a porta para mirar como estaba cocido, e veña a comer nel. A fariña do maíz, tomámos a fariña blanca, e entón, cando era que queríamos muda, para cando eran nenos pequenos, facíamoslo moi muda, colíamos aquel óleo que caía do medio, para lle dar aos nenos pequenos a papa. Temos un forno de barro, de leña, e nada, pues, o proceso un pouco todo vai unido, de coller o cereal, ir ao muiño, moer, preparar todo o día do pan, que sae un día a semana, que preparamos o pan, bueno, despois o forno, quecer o forno, meter o forno e sacar o pan para comelo. Pero, bueno, non sei, esa satisfacción interior de continuar mantendo, mentras poida, unha tradición que para min é moi fermosa, e cada vez que estou aí, pois non sei, é como que conecto non só coa natureza,
senón con todos eses devanceiros, miña avoa e todos os anteriores que fixeron ese traballo, que construíron eses muiños, e que non só mantiveron eses muiños, senón mantiveron toda unha cultura, unha tradición que bueno, a mí me parece moi fermosa e moi importante, que quen sabe, quizáis o mellor no futuro preciso outra vez recuperar. Mollo desde hai 40 anos, ou 60, por aí. A agua ven do monte, lá de manantiales que hai, e vai vindo cando é no inverno, que no verán xa non ven. Entón ven para a presa, enche a presa, se ten que estar a presa chiña para que lle dea para moer. Entón abrimoslle, e ven por ese reo, pero é moi lonxe. Vai vindo, e chega aquí, enche o cubo, e ao estar o cubo cheo, tirámoslle do aire, aquí. Chamanlle o reso. Tirámoslle do reso para que sala por baixo, por aquel buraco que sabedes. E entón bate contra as penas, que lle chaman as penas, aquilo de ferro, e bate ali contra aquelas aspas, e cando fai mover a pedra e todo iso, entón moi, que ten agua, ten que ter moita forza, moita forza. O millo botas ali arriba e baixa para aquilo é moeja. E este é aquele, e aquele é o taramelo, que aquele taramelo fai mover aquele para que libre, para que o millo, porque se para o taramelo, que se vou parar, se para isto, non bota, non cae o millo. Entón, ao vibrar isto, fai vibrar aquele, e cando baixa o millo, ten que baixar o modiño, senón é a turrullo, enche o ollo e non dá aceito, dá que baixar tenteadiño. Esta é a cruz, levanto para que separe unha pedra da outra, para que faga máis fina ou máis bravo. Ao levantarlle aquí, ten embaixo o seu xogo para separar unha pedra da outra. Entón, a separala, moi bravo. Ao baixarlle aquí na cruz, moi máis fino, entón moi menos. Cando se quere fino era para cocer, para facer pan de millo, o fino. Entón o bravo é para as bicherías, que entón fai moito máis cantidad, estando bravo, porque dalle menos traballo, sendo bravo, porque está a pedra máis separada, non lle costa tanto moverse. Esta xosadiña que está aí, barro a coa escoba esa, barro para o queixón este, que lle chaman o queixón, e encho, levo para a casa, veño a máis se teño, vou buscar máis millo, veño e vou. Como estou cerca, logo chego.